Dámoslles as boas-vindas ao 7º capítulo de Consellos para galegos e galegas que queren coñecer o portugués. E fomos retrasando a propósito as diferenzas ortográficas porque consideramos que é o menos importante. O primordial é a fala. Que nos choca aos galegos cando lemos en portugués? Pois non son moitas cousas, semellan máis das que son. Son máis as semellanzas que as diferenzas. LH e NH son o L e o Ñ. É doado. Non digamos, como a moitos por aí, o escritor Paulo Coelho, que é Coello. E así tamén temos palla, millo, mañán, e tamén o ningún dice neñún, co que aproveitamos para dicir que en portugués o N final de palabra é M, en, homen, fin. Tamén choca o uso da cedilla. Lese como S e úsase ante A, O, U. Masán, aso, azúcar. E logo o ditongo final ao, onde os de Lugo dicimos irmao, mao, eles din o mesmo pero coa marca de nasalidade por enriba. Irmão, mão, naun. E o noso final on, eles din aun. Camián, nação. O portugués diferencia entre o S sonoro e o S xordo, por iso hai palabras con dobre S. O inicial é sempre xordo, ser, sin. E cando vai entre vogais, se é xordo, hai que usar o dobre S. Casa, pero masa. Oso, pero riso. Para o noso xe hai tres grafías, o iota, o gue, diante de i, que son sonoras como o francés, e o xe, que é como o noso, e así temos já, gente, deixar. E aínda queda que o B e o V teñen pronuncia diferente. Bodega, máis viño, cervexa. Así que xa vai sendo hora de pararnos a tomar unha cervexa, que se é de presión, servida en copo alto e fino, imos chamarlle un fino ou unha imperial. E amigas e amigos de Bella a Bella... Digo eu.